Está moi preocupada, teñen medo, os nenos tamén, a xente cando chama a portas das súas casas asómanse antes a ventana para ver quen é. Segundo os populares, este é o calvario que día tras día padecen os veciños da Poza, dende que hai preto de 2 anos unha parella conflictiva ocupara a antiga unitaria ali emprazada. Con eles chegaron os problemas de inseguridade e o menudeo de drogas. Onte a noite, ás 3 da mañán, unha pelea aquí dun hombre e unha muller, todas as noites trasiego de coches, de persoas que veñen, bueno, supoñemos que a buscar sustancias no legales. Hai aproximadamente un ano xa fora detido nunha operación da Garda Civil, intervíndolle na vivenda unha gran cantidade de droga, así como diversos útiles empregados para a manipulación das sustancias ilegais. Ante esta situación, o PP levará ao próximo pleno unha pregunta para instar o equipo de goberno a acometer unha actuación urxente que veña a poñer fin a esta situación de inseguridade que padecen os residentes da zona. Parece ser que fai máis dun ano, xa houve unhas detencións, se quedou esta vacía a casa e o Concello non tuvo a diligencia de vir a tapiar a casa para que non se volvera a ocupar. Non sabemos se o Concello Socialista de Boiro permite isto, ha chegado un acordo con esta xente ou non máis. E se non ha chegado un acordo con eles, o que ten que facer é facer o seu traballo, non? É dicir, desalojar a maior prontitud para sacar este problema. Os populares piden tamén ás forzas e corpos de seguridade que aumenten a súa presenza na zona. Tamén lle pediría ás forzas e corpos de seguridade do Estado que presionen a esta xente, que veñan, que incrementen a vigilancia, porque todos sabemos que cando se incrementa a vigilancia nas zonas, este tipo de xente acaba marchando, non? Porque digamos que su forma de vida, a través deste menudeo de droga e demais, se lle a teñen un pouco cortada e se notan esa presión acaban marchando, non?